Ben, boa tarde. Continuamos con este ciclo de conferencias do primeiro simposio prisciliano e temos hoxe aquí a un dos dramaturgos galegos contemporáneos máis importantes, non? Millán Picouto naceu en Ourense en 1949, ademais de dramaturgo e poeta e músico, fundou o grupo teatral Ourense alá polos 70 e participou con este grupo en varias edicións da Mostra de Teatro Abrente de Ribadavia. En 1978 publicou a súa traxedia Silvania, logo xa con posterioridade outros poemarios como Sonetos de Lua Chea ou Poema dos Lustros, publicou tamén as Cantigas e Madrigais, María Soliña, e hoxe ven aquí a falarnos dunha obra que xa vai este ano na súa segunda edición, que é Prisciliano en Tréveris, non? E quixemos traelo á Agrupación Cultural O Galo porque, esta obra reflexa bastante ben a cuestión de Prisciliano, non? En 1997, ademais, tamén publicou Escola Coral de Poesía e de Música en edicións Anosa Terna e Xipegá. En 2000 recolleu en obra lírica completa de Dicías do Castro a poesía lírica que escribira todo momento. En 2001 iniciou a publicación completa da obra dramática con ciclo de Venus, integrado polas comedias e traxedias A Fado Cabaleiro, Nausica, Os Espellos e a Noite e Empédocles. En 2002 publicou o tomo primeiro, Ciclo de Mercurio, integrado polas comedias e traxedias Conto de Abril, Silvania, A Peso de Ouro e Fisterra. E xa, sin máis, deixo-vos con el, que ten como título a súa conferencia Prisciliano en Tréveris, que tamén, como xa dixen, é o título dunha das súas obras, que a máis agardamos desde a Agrupación Cultural O Galo que poida ser representada dentro de pouco tempo, non? Tamén dentro dunha iniciativa que parte da mesma idea que nos deu, que nos animou a organizar este simposio. Xa, nada máis, deixamos con ele. Boa tarde. O título desta intervención é efectivamente o mesmo que o da obra teatral que escribín en 1988. É unha traxedia nun prólogo e 5 actos dun total de 2000 versos. Estes versos son na súa maioría en decasílabos brancos para as partes faladas e versos de distinta medida, con prosodia ás veces adaptada da prosodia greco-latina á prosodia galega. Despois de estudar naquela época o meu tema e de prepararme durante varios meses, recordo que redactei Prisciliano en Tréveris con bastante facilidade en 6 semanas e a sétima descansei. Algo máis tarde compuxen a música vocal e instrumental. En 1995 publiquei o texto e a música nunha edición de autor. Quen sabe se o espírito dos enemigos de Prisciliano estaba na imprenta, que naquela época eu estaba esperanzado con que saíse unha edición boa, pero a guillotina da imprenta, nun momento en que eu non pude supervisar iso, cortou tan arrentes a parte inferior de Prisciliano que me produciu unha impresión que me debeu durar uns 12 minutos aproximadamente. Desde aquelas eu decidín non facer máis publicacións de autor e este ano, dentro do libro do terceiro tomo da edición completa da miña obra dramática que está fermosamente sendo publicada por Ediciones Linteo, pois incluín Prisciliano en Tréveris como obra principal. Aí están Prisciliano en Tréveris, traxedia, Os Corvos, unha traxedia da época vikinga, desenvolta na época vikinga, As Andoriñas, unha comedia que se sitúa en China na época da dinastía Yuan, e tamén a traxedia María Soliña. Por lo tanto, vemos que é un libro que ten a ambos lados, está sendo envolto por dous personaxes emblemáticos da historia de Galiza ou, ao menos, da historia da cultura galega. Todas estas pezas, traxedias e comedias,
presentan a mesma forma, son 5 actos, falados na maior parte, en versos brancos, e entre acto e acto hai un interludio de canto e de danza, ben só canto, se o coro está estático, ou ben tamén con danza, e a música é unha música modal que adoita reelaborar a tradición musical galega. Se escoitásemos esa música veríamos que tanto nos podría soar a galego medieval, o galego medieval, a música medieval, como a música prestiliana, como a música contemporánea, e no seu medio, pois tamén como a música tradicional galega, porque précime, non sei se con razón, de ter feito unha síntese que polo menos merece atención nese aspecto. Despois de ter a vocación de escribir poesía dramática en galego, poesía dramática, é unha fortuna dispoñer do idioma galego, un idioma tan plástico, dotado dunha singular forza contractiva que asocia e comprime as palabras menos significantes para, esas palabras xa sabemos cales son, as preposicións, os artigos, os determinantes indefinidos, etc., para permitir a expansión dos substantivos e os verbos que son o que en verdade importa. Se, por exemplo, nós tratamos de traducir do español ao galego, do galego ao español, un verso en decasílabo, un verso de 11 sílabas, veremos que en español ten 13, 14 sílabas, 12, é dicir, en galego podemos dicir o mesmo con menos materia, e ese aforro de materia pois redunda no aumento do vigor da expresión. En canto á sonoridade da lingua galega, visto, e eu trato isto porque ao fin e ao cabo son obras feitas para recitar, e tamén son obras que se poden ler e así se están publicando, ao fin e ao cabo tamén son poemas dramáticos e teñen o seu interés como poesía autónoma, pois da sonoridade da lingua galega eu podería, como artista, dicir do galego mesmo que Byron escribiu no seu día en italiano. Amo esta lingua, este suave latín bastardo que soa como si debera ser escrito en raso, con sons amables que esvaran, tan parellos que ningún só acento parece groseiro. A música que compuxen para Prestiliano en Tréveris requiere un coro mixto e unha orquesta formada por flauta, oboe, salterio, cristal, campás tubulares, percusión, violas, violonchelos e contrabaixos. Verase que nas cordas faltan os violíns porque naquel momento a min non molestábame a sonoridade, o brillo dos violíns porque eu pretendía, necesitaba unha cor orquestal, digamos, severa e ás veces incluso sombría. En canto a textura musical é unhas veces armónica, outras veces é contrapuntística e as escalas de armonía son modais. Esas escalas tamén estaban sendo usadas na época de Prestiliano, mas eu tamén inventei algunhas escalas sintéticas que non contradicen ese estilo. Penso que unha representación cabal desta obra causaría unha impresión profunda pola compenetración dos seus distintos planos nunha forma nobre que contribúe á expresión da significación do protagonista e do seu destino. Representar esta traxedia require sobre 12 actores e actrices, excuso decir que excelentes, algúns deles terían que facer 2 papéis, porque en total deben ser uns 20-24 papéis. Require tamén un coro mixto de 12 cantores e cantoras danzantes e preto de 20 instrumentistas. No libro, o texto pode lerse fluidamente nunha hora e media, como poema dramático que en escena a representación debe durar entre 2 e media e 3 horas. Xa sabemos que nós cando lemos sempre con máis velocidade que despois se vai representar iso no teatro. Infórmame que desde hai 2 anos esta obra se está traducindo no mesmo Tréveris desde o galego ao alemán e o traductor está procurando conservar a propia forma poética do galego. Ora, para min será desde logo
unha cousa de oír como soan no esencialmente rotundo alemán os jambos galegos coa elevada entoación de Hölderlin. Casi o estou imaginando. Ir wandert strop in Licht auf weichen Boden selig gegenien. Os endecasílabos meus, pois efectivamente son, en última instancia, pentámetros jámicos. Como cando escribí en Prisciliano Entreveris era eu casi 20 anos máis novo que hoxe, o mundo tamén era 20 anos máis novo para min. Eu creín que seguramente habería en algún momento un centro dramático galego que chegaría a significar plenamente o seu nome. Tamén eu esperaba que en algún momento unha instancia cultural ou política competente estivera decidida a apoiar con solvencia unha produción verdadeiramente nosa de aproveitar os nosos propios recursos humanos. O mencionado libro Ciclo da Terra ocúpase casi todo el de tramas e personaxes referidos a momentos históricos determinados, e María Soliña e Prisciliano Entreveris empezan por ter en común o de versar, como xa dixen antes, sobre feitos e personaxes emblemáticos da historia de Galiza. Pero estas dúas obras suscitaban, antes de executalas, digamos, problemas estéticos e incluso ideolóxicos na súa concepción. As dificultades eran estas. Unha muller pode ser protagonista dunha traxedia, pero hai poucas traxedias cunha muller protagonista. Mais ben, as mulleres son protagonistas en novelas e en dramas. Un home religioso pode tamén ser protagonista dunha traxedia, pero a maioría das traxedias con un home religioso como protagonista naceron malauradas. Para o caso da muller, as causas seguramente son sociais e psicolóxicas. Como a traxedia se desenvolve nun ámbito normalmente de máis poder e tradicionalmente a muller ten estado lonxe ou excluída del, pois aí non a temos visto tantas veces. E por outra parte, eu creo que nese caso é unha aventura miña, pero que non se enfade ninguén se pensa outra cousa. Eu creo que hai na natureza da muller, na natureza femenina, na súa psique, algo que aborrece, digamos, a violencia que ás veces existe nunha traxedia. É dicir, que aunque haxa conflicto, e aunque pode haber efectivamente heroínas, estas heroínas case sempre esquiven a violencia como as mulleres na súa vida cotiá. De tal maneira que nos estamos afeitos a ver os homes brandindo machados e espadas e armas ofensivas e defensivas. Vemos que na vida cotiá, pois, dous homes sendo amigos, producíndose un momento de conflito ou de odio, ou rompen ou chegan a un enfrentamento que pode ser violento, e, sin embargo, vemos que dúas mulleres poden estar convivindo perfectamente entre elas durante toda a vida, aunque se aborrezan cordialmente, como lle pasa a moitas nais e fillas. Isto tanto é así que ni sequera se pode afirmar que no caso, quero dicir, volvendo ao caso da traxedia con home religioso, acabo de dicir a dificultade da muller como protagonista, é que o home religioso actúa probablemente sempre dentro dunha religión salvadora. É ali onde unha salvación eterna ou unha expectativa de salvación eterna exista, unha salvación eterna que poida resarcir do inferno e do purgatorio do mundo, teremos en última instancia non unha traxedia, senón unha divina comedia. Eu creo que isto é evidente e nin siquiera o Espírito Santo ten andado moi atinado como traxediógrafo cando escribiu os 4 evanxeos canónicos sobre a figura principal do cristianismo. E iso que o Espírito Santo era afeccionado á literatura grega, senón non houvese podido escribir o cuarto evanxeo, e, na miña opinión, tivo que ter algunha noticia dos tráxicos gregos para escribir os sinópticos, ademais de estar imbuído da propia tradición, seguramente interna, xudaica. Para un humanismo radical, a causa eficiente da alta poesía e da religión son unha e a mesma, a imaginación humana. Ambas, alta poesía e religión, son representacións imaginativas do universo.
A religión é a alta poesía que se volveu guía da vida, e a alta poesía é religión a que se lle permite a inacción, religión que carece de expresión en cultos e dogmas, pero tamén, sendo unha religión sen ningunha eficacia práctica, tamén non padece ningunha ilusión metafísica. O que hai como último recurso, tanto para a alta poesía como para a religión, o que hai é textos que se influen ao longo da historia, con procedimentos parellos, e alrededor deses textos e procedimentos parellos hai, en primeiro lugar, toda a natureza, o universo insondable, un conxunto que parece que se autorregula a base da continua aniquilación e reposición dos seres, e despois, no fondo deso, ou en nós mesmos, o que hai é a angustia humana da conciencia de ter que morrer. E de todo iso sai a poesía e a religión. A escritura dunha traxedia cuxo protagonista é un home religioso entraña riscos ideolóxicos e estéticos que non sempre sortea ben nin sequera un escritor ou unha escritora sobrenaturais. Tanto despois da introdución escénica lemos nos Evanxeos e o Sermón da Montaña, sentimos que aí a elevación da doutrina é acorde coa elevación do escenario, sexa histórico ou simbólico. Só temos que dicir Sermón do Barranco para ver que eso non funciona. Cando Xesús crucificado no Calvario apostrofa a Deus preguntándolle por que o abandonou, asistimos ao clímax da súa paixón, a expresión da súa dor solitaria, e vemos transparentarse aí o modelo do Ésquilo de cando Prometeo, encadeado a unha rocha do Cáucaso ou outra montaña, pois increpa a Zeus. Se o Espírito Santo houvese acabado aí o seu relato, os evanxelios constituirían unha traxedia irreprochable, pero non o noso autor, ambiciosamente, ao meu xuízo, seguiu escribindo para facer xustiza poética de seguida no mesmo escenario. A xustiza poética queda mellor nas comedias, e na vida vemos que pode non realizarse nunca a xustiza poética, aunque as aspiracións da nosa alma é que efectivamente haxa, que aqueles que foron víctimas, se foron víctimas injustamente, sexan en algún momento gratificados, e que aqueles que foron verdugos sexan perseguidos. Aí o Espírito Santo o que fixo é inmediatamente pretender facer xustiza poética no escenario, e o xeito do tráxico grego máis valorado naquela época, Eurípides, valeuse dun evidente deus ex machina que foi facer resucitar a Cristo, a Xesús, en medio dun trono dun fulgor. Con tal desenlace, tantas accións e palabras anteriores quedan desprovistas de sentido e a calidade tráxica queda moi menoscabada. Acabo de falar de tronos e fulgores e acabo de falar de tormentos, e dixen antes que digamos que os textos religiosos e os textos da alta poesía pois que se influen, máis influen os religiosos na alta poesía que estes naqueles. Se queremos seguir o itinerario das tormentas e das tempestades, a tormenta e a tempestade máis forte está no Novo Testamento, no momento da crucifixión. Daí copiou Shakespeare, por exemplo, dúas tormentas moi ben dispostas, unha delas está en Otelo, e outra, pois, casi é protagonista da obra, que é no Rei Lear, en que unha tempestade case cósmica, pois, está, digamos, sobrevoando ou envolvendo a loucura do protagonista. Claro, todas estas ideas que en algún momento son encontradas, despois a arte, a difusión, as difusións das formas vanas banalizando tanto que outro día, ao ver por segunda ou terceira vez unha película titulada O turista accidental, que por outra parte é unha película ben visible de Lawrence Kasdan, pois ali incluso hai no fondo unha tormenta cando ela lle vai dicir a él que lle vai pedir o divorcio. Entón vemos que aí os niveles estéticos van cada vez rebaixándose. Son tan notorias nesas obras as que antes aludía, os tres sinópticos, as discordancias argumentais e estéticas, que xa os gnósticos pensaron resolvelas aducindo que a paixón e a morte de Xesús ocurriran non
na realidade, senón como unha especie de representación, que foran ilusorias. E os gnósticos, que niso eran só razoables, foron culpados de heréticos e frívolos. Pero non o eran, nin eu estou incorrendo neste momento en fidelidade, en frivolidade, porque non estou tratando de Xesús, senón que estou tratando do seu tratamento literario. Se o contemplamos como un home, o seu destino é unha tragedia, e se o contemplamos como un Deus, o seu destino e toda a súa vida é unha comedia grandiosa a escala cósmica. Pero con Prisciliano non hai ningún problema ideolóxico nin estético, pois ningunha deificación o está embazando. A religión salvadora que el profesou expulsouno de si mesma e expulsouno incluso da vida e do mundo, e a súa vida é cabalmente tráxica se a traxedia é o sentido máis alto dunha vida terminada, dunha vontade iluminada e cumprida e satisfeita, aunque se satisfaga ao final coa morte. Pois Prisciliano foi na vida un herói, foi tras da morte para os seus adeptos un herói cultural, e agora para nós, como explicou o anterior relator, desde hai case un século, é un herói cultural. Como herói, na vida, encarnou, entre outras forzas, a de oposición á corrupción opulenta da xerarquía eclesiástica nas cidades do Occidente. A súa iniciativa social e religiosa fixo entrar na historia entre os anos 370 e 375, cando el contaría 30 ou 35 anos. Na antigüidade, pois, non atendían a partidas de nacemento, senón que xa os gregos dicían que tal home floreceu, e cando dicían que o home florecía, pois entendían que florecía aos 40 anos. Da muller non falaban porque non florecía xa na época grega públicamente. Prisciliano non cedeu, tivo un bo éxito inicial, que alertou contra os xefes das dioceses colindantes, non cedeu, persistiu naquel impetuoso magisterio que dividiría a cristiandade e as xentes directamente na Igrexa en dous bandos, pero despois que os seus seguidores Instancio e Salviano o consagraron bispo, e despois que os seus primeiros adversarios Itacio e Idacio conseguiron que afirmou a súa substancia de heroi tráxico, que originariamente require polo menos as seguintes condicións: que encarne por medio dunha acción arriscada unha das forzas principais do espazo histórico ou mítico, que a súa acción poida considerarse ou poidámola considerar nós mesmos, como tamén a consideraba el, como benéfica para a comunidade, e que non busque a morte propia en sí, senón que non esquive como froito posible da súa acción, que é, en resumen, afirmar os valores aos que el lle dá tanta importancia ou máis que a súa propia vida. Pareceme a min que non unha, senón todas as acusacións de inmoralidade e se cadra de herexía que os adversarios de Prisciliano esgrimiron contra el poden ser voltos ao seu favor. Unha delas motivouno o éxito primeiro que a súa iniciativa encontrou entre bastantes mulleres. El gañou desde o principio bastantes homes adeptos, sí, pero díxenos que as adeptas foron numerosas e agréganse precisións como a de que el, como xa se ten oído aquí, renomeaba con nomes poéticos e místicos as mulleres como Bálsamo, Tesouro, Agapé ou Ágape, Amor, Elpis, Esperanza. Os novos nomes, en realidade, o que significaban é que esas mulleres, dentro do seu magisterio, como tamén eses homes, renacían a unha nova vida espiritual. Prisciliano non facía nada distinto que nós cando registramos a unha muller como Carme, estamos de chamando poesía en latín, e cando de chamamos Violeta, Margarida, etc., aunque non o pensemos naquele momento, pois estamos de atribuindo a esa filla ou esa persoa que nos estamos registrando ou bautizando calidades espirituais que están simbolizadas por esas flores.
Pero o que se quixo entender no caso de Prisciliano foi que co gallo dunha acción reformadora ia constituindo unha especie de xineceo escandalosamente ambulante por toda Europa, e polo tanto que ele era un impostor que atentaba aos bons costumes. Non serían, por certo, os bons costumes do seu principal acusador, o bispo Itacio, a quen Sulpicio Severo, que é o que introduce a Prisciliano na historiografía, describe como superficial, sen trazas de santidade, vulgar, barallán, dado a boa vida e larpeiro. Este era o principal inimigo de Prisciliano. Pero o mesmo cronista, incluso, que di isto con tristeza, non suxire que o nivel dos bispos daquela época fose superior ao de acusador de Prisciliano. Por desgraza, a índole da imaginación da nosa época non dista moito, ao meu ver, da dos acusadores de Prisciliano. É unha imaginación degradadora e desintegrada en si mesma, que ve pícaros e falcatruadas en todas partes, e ten por arte suprema aquela arte que para min pareceme a arte inferior da arte literaria, que é a parodia. É unha imaginación que, por tender ao caos, manifestase incapaz de concebir un ideal, e o que se cadra é peor de percibir o que hai de ideal e de arquetípico en determinados grandes personaxes históricos. É unha imaginación sustancialmente reductora e antiheroica, e está, ademais, moi contenta de ser. Así, por exemplo, pode representar con máis viveza a Xesús, facendo beneficiarse unhas veces do Xoán, outras veces da Madalena, pois esta imaginación comprácese en impuxar todos os homes, todos os seus heróis, todas as súas heroínas a unha cama, por ser se cadra incapaz de imaginalos en pé. Eu non nego que esas curiosidades poidan ser verosímiles e incluso que pudesen ser históricas. Eu o que estou criticando é que este tipo de imaginación crea que con aporlle esas curiosidades ou anécdotas a un herói, pois pode contribuir á súa riqueza de caracterización. Que importancia tería que Prisciliano, por exemplo, tivese algunha relación con algunha das súas seguidoras? Eu creo que non a tiña, polo menos unhas relacións amorosas directas, porque entraría el na súa práctica en contradición coa súa propia doutrina, ya que as mulleres, supoñendo que fosen seducidas por el, non notasen iso ou se deixasen arrastrar dentro desa seducción, o que si serían delatado Prisciliano nesas prácticas sería polos homes, que verían ese interés. Pero ben, a imaginación contemporánea, aquela imaginación que está de moda, ve todas esas cousas que son nada máis que rumores como unha gran conquista. Adoptando a imaginación da nosa época un punto de vista tan arrente do chan, ou sexa rastreiro, non me extraña que precisamente o xénero literario que nos pareza hoxe máis extemporáneo sea precisamente a traxedia, que trata de enaltecer o acontecer humano. En realidade, o que trata a traxedia é de atribuir todo o valor que pode ter, se está tratando dunha figura histórica, aquel personaxe do que precisamente a traxedia fai o seu núcleo argumental. Pero as tragedias se poden parecer unha cousa fachendosa e faroleira, como se di en galego, unha fanfurriñada. En resumen, o que temos na nosa época é unha imaginación dominante de pillabanos. Pero con estas tendencias estéticas non se pode representar aceitadamente a Prisciliano, ni sequera facer verdadeira poesía, e menos escenificala. A miña obra é a terceira obra dramática dentro da tradición literaria galega, e eu sinto que o autor dramático que me precedeu pois caese precisamente neste conglomerado de, en última instancia, de difamacións ou de rebaixamento dunha figura histórica, non seguramente por carecer de imaginación e non por carecer de a súa alma de nobreza a hora de poder representar unha figura nobre como Prisciliano, máis ben creo que neste caso
Cortezón o que fixo é tomar ese recurso para facer máis complexa a figura de Pristiliano. Eu creo que a verdadeira poesía no teatro non ten por que contradicir a historia, pode ser fiel a ela e incluso pode ilustrala, e ademais pode desenvolver os seus grandes personaxes sobre vastos escenarios viventes, dándolles unha plenitude sensorial e imaginativa que é inaccesible á historiografía. Pola miña parte, preferí nutrir o argumento de Pristiliano Entreveris co contraste da doctrina entre el e os seus adversarios, coa colisión dos diversos intereses, caracteres e actitudes e coa propia evolución do heroi ao longo da obra. Se na doutrina de Pristiliano xa había postulados e prácticas inadmisibles e mesmo disolventes para a Igrexa dominante considerados un por un, el tuvo a ousadía de fusionalos nunha síntese moi estilizada e defendelos todos xuntos. Como el era consecuente con esta práctica, pois iso foi o que determinou todo o seu conflito. Eu, mirando polas fontes e tamén mirando polos estudosos das fontes, pois creo que fun bastante capaz para despois introducir dentro das miñas escenas de facer unha síntese teolóxica, que me perdoen os teólogos, os verdadeiros técnicos en esta cuestión, do pensamento de Pristiliano. En realidad, Pristiliano, que ven dicir aquí, na medida en que eses textos que dixemos antes que están publicando desde 1975, eu lín algúns deles, é unha lectura moi ardua, o latín de Pristiliano é un latín máis barroco aínda que o do Santo Agostinho, pero dai podemos deducir o seguinte, que a revelación non está pechada, polo que periódicamente a sabencia e as boas obras son entregadas á humanidade polos mensaxeros de Deus, que tanto poden ser homes como mulleres. Ele insiste continuamente que as mulleres tamén poden ser receptoras do Espírito Santo como do Espírito, naturalmente para ele é santo, que tamén di que fora do canon existen libros sagrados e que a súa sacralidade reside en afirmar en a divindade de Cristo, que os libros sagrados, polo tanto, deben estar a disposición de todos os fiéis, que os poden examinar libremente baixo ese criterio, sen necesitar a interpretación do bispo, que a xerarquía eclesiástica é secundaria fronte ao feito da revelación, que se realiza na intimidade do corazón humano e que, se non se realiza, de nada valen cousas como o nome de cristián ou a confesión do credo, que os verdadeiros lugares de culto son, polo tanto, o corazón humano e a natureza, porque non hai nin interior nin exterior para a divindade, e aí apasionadamente Pristiliano di de Deus que é trascendente, é inmanente, e que envolve e que penetra todo. Di que é super eminens et internos et circunfusos et infusus in omnia. Non se pode dicir nada máis de un ser ou de unha entidade espiritual. E así chega a conclusión suprema, ao meu xuízo, que o caracteriza, que é que toda a creación, nós podemos dicir, se queremos hoxe, toda a natureza, todo o universo, é a forza divina obrando na súa totalidade que se manifesta na vitalidade da natureza, nos ríos, nas plantas, nas árbores, no sol, na lúa, nas estrelas. Todo iso son o corpo divino que é o cosmos. Sorprende ben que o autor dunha doutrina tan perfectamente monista fose acusado de maniqueo, de maniqueísmo, que é unha doutrina tan perfectamente dualista. Houberan cualificado mellor como neoplatónico, se ben é certo que Plotino concebía máis ben a natureza, o mundo, como unha emanación degradada da divindade, e Pristiliano, sin embargo, parece que imagina o mundo e que imagina a natureza como impregnado en divindade. Se Pristiliano resucitase, poderíamos lle preguntar, así como, digamos, o máximo interrogante que nos podemos formular respecto deso, que diferencia hai entre a súa propia doutrina e o panteísmo. Que diferencia hai? A natureza ten poros, como, por exemplo, creen tamén outros povos, como os povos andinos, que
saen polas gretas os deuses e os homes, que esas gretas se chaman Pacarina, etc. etc. Ben, el pola súa parte xa dicía neste sobrenaturalismo naturalista, ou se queremos neste naturalismo sobrenaturalista, que é tan atractivo para a poesía, por certo, el xa dicía que, como unha metáfora personificadora, que os ollos astros son miúdos escintileos da fronte de Deus, é dicir, que a suor de Deus son estrelas e estrelas. Tamén é atractiva para a poesía esta concepción porque remite á natureza e compensa en algunha medida a pobreza da mitoloxía cristiá comparada coa pagá. Moito se pode facer con Afrodita e con Venus, pero moi pouco se pode facer con María. Moito se pode facer con Mercurio e con Iris, pero moi pouco se pode facer cos anxos. E así poderíamos dicir sucesivamente. Tanto isto é así que nun momento de expansión imaginativa estética como foi o Renacemento, aunque nesa época a alma no fondo permanecese cristiá, sen embargo as realizacións artísticas, a expansión imaginativa, a arte tuvo que volverse como modelos cara ao paganismo e cara á mitoloxía grega. Soñando eu tamén coa correspondencia das artes, imaginei que un poema dramático logrado acerca de Prisciliano debería ter a beleza dun deses artegos paleocristiáns en que aínda se ve evidente a man moi destra de un escultor aínda helenista que esculpe a Cristo como un Apolo novo e, alrededor de Cristo, temos a vide, temos o sol, a lúa e temos tamén as estrelas. Menos Cristo e a vide, ou se cara tamén xa coa vide, vexamos que todo iso pois tamén é abundante, todos estes símbolos nas estelas galaicas. A obra Prisciliano en Tréveris ten como protagonista o último episodio da vida do noso protagonista na cidade da súa morte. Eu chameille Prisciliano en Tréveris porque ese é o lugar en que está Prisciliano. Necesitei concentrar nun espazo escénico digamos, toda a vida do personaxe e si o escritor, escritora dos Evanxeos, sin embargo, tiveron por modelo o meu xuízo, aunque fose un modelo afastado a Ésquilo e a Eurípides, eu neste caso tiven como modelo a Sófocles, que incluso no nome lle puxen un nome pois que podía ser paralelo de Edipo en Colombo. O último episodio de A vida de Prisciliano, que se desenvolve en Tréveris, seguramente Prisciliano estive en Tréveris uns meses, se cadra medio ano, pois é tan rico que eu pude analizar e distribuir en 5 actos constituindo unha estrutura simétrica. Os 2 primeiros actos son os actos da chegada del a Tréveris do inicio das xestións ante o emperador, logrando, digamos, o seu apoio. Nestes 2 primeiros actos van ocorrendo tamén en fronte del as xestións que vai facendo o bando contrario. O acto medio é o acto de xuízo e os 2 actos finais son os da pasión e da morte de Prisciliano. Son, creo que en total 10 escenas, tamén dispostas de unha maneira simétrica. O primeiro acto ten 2 escenas, o segundo acto 2 escenas, o terceiro acto ten unha escena e despois os outros ten as 4 escenas restantes. Parecíame que hai unha estrutura simétrica correspondería a unha especie de evocación dentro dun texto do que pode ser un arco románico ou un arco romano. Como outras veces na historia, a mí pareceme que a paixón e a morte de Prisciliano ocorreron de tal maneira que parece que ou foron deseñadas para a poesía dramática, para unha obra teatral, ou foron deseñados por un autor teatral. Porque ocorre todo tan minuciosamente concentrado que vemos que nese espacio de Tréveris, que era o centro do poder, xuntáronse, encarnáronse, congregáronse aí as personalidades máis relevantes que estaban encarnando todas as forzas da época, e nese espacio incluso Prisciliano, como xa se nomeou antes, eu fíxeno entrar precisamente por esa porta tan fermosa que aínda se conserva, pero que se conserva tamén co seu nome ominoso que é a Porta Negra. O xuízo
en Tréveris, que deu lugar á condena do noso protagonista no ano 385, aconteceu nun estado de tremenda tensión, nun ambiente de disputa e de división profunda no seo da cristiandade e da Igrexa, que fora precedido por escándalos, motíns, incendios e incluso algunha lapidación. Dun lado estaban Prisciliano e os seus adeptos e do outro os contrarios a él, pero este outro bando subdividíase en dous. Dunha parte, os seus hostilizadores acérrimos da primeira hora, encabezados por Itacio, que lograran atraer a súa causa máis da metade dos persoeiros da Igrexa da Galia, e entre os que se achaba tamén Brito, precisamente o bispo de Tréveris. Da outra parte, estaban os que, vendo en Prisciliano un agitador religioso, opinaban que non podía ser xulgado polo brazo secular do emperador Magno Máximo e que o problema debía resolverse dentro da Igrexa. Os capitáns desta postura segunda eran Ambrosio, bispo de Milán, ou San Ambrosio, e Teognito, outro bispo da Galia. E ainda podemos ver outra actitude de algún personaxe que eles consideraban como excéntrico, que era Martiño de Tours, que nin siquera desprezou que un cristián, como el tiña a Prisciliano, ou que un home religioso pudese ser xulgado por un home seglar, por un home civil. Prisciliano perdeu a súa causa e a vida por un súbito cambio da conxuntura política. El recorrera ao emperador para que lle devolveran a sé episcopal, pero o emperador era un usurpador que, para congraciarse coa Igrexa, pois entregoulle a cabeza de Prisciliano. Na obra, o protagonista descobre demasiado tarde ese erro seu. En Prisciliano, como tamén en Xesús, parece observarse certo cansanzo final. Tamén Xesús foi a Jerusalén acaso por unha impresión do seu fracaso. É posible que, buscando a manifestación de signos sobrenaturais que justificasen a súa iniciativa, seguramente Cristo non se rodeou na súa vida máis que por varios centos de galileos inxenuos, pero o certo é que ambos o que fixeron foi meterse na boca do lobo. Cometeron un grave erro estratégico. Quen se opón radicalmente ao poder ten que estar operando sempre na periferia do poder, non se debe achegar a ele, menos atacalo frontalmente, ata que poida reunir forzas iguais ou superiores para poderlo atacar de fronte. E lle dé a iso garantía de victoria. Pola mesma razón que se nos estamos tamén en perigo dentro da ladeira dunha montaña ou se estamos nun edificio, debemos fuxir cara abaixo, porque cara abaixo encontraremos sempre a rúa ou unha chaira na que hai moitos puntos nos que nós podemos establecernos, pero, sin embargo, no punto final, arriba, o único que hai é un punto, e se nós non vencemos nese punto, pois acabaremos sendo esfragados. As abellas, teño visto que foxen polas paredes sempre cara arriba, pero claro, as paredes teñen as, e nós non as temos. Prisciliano non foi condenado por herexe, senón por mago. Na disputa teolóxica era moi destro e quizáis o igualable, según eu puden ver, naquela época, por Ambrosio. Os seus adversarios preferiron atacalo pola parte máis baixa e expeditiva, someteron a tormento e declarou que na súa mocidade practicara a maxia. Nisto vemos que non mentiu e que el non decaeu como gran dialéctico que era incluso neste momento tan arriscado. Dicir que na súa xuventude practicar a maxia é tanto como dicir practiquei a maxia cando eu aínda non era cristiano. As fontes describen a Prisciliano como un home moi elocuente e cultivado, así pois a miña traxedia requería unha elocución elevada, porque así conviña o propio xénero tráxico, o cal non quere dicir que non haxa algunha escena humorística que sirve de alivio no espectador ou espectadora, pero tamén conviña esa elevación a propia elocución elevada de Prisciliano. Varios discursos el pronuncia. O primeiro é o que lle dirixe aos sentinelas da muralla para que o deixen pasar, eles chegan a noite. Temos que pensar que se este fora o escenario, pois por aí entraría Prisciliano co seu séquito portando fachos. O discurso central, o que máis dura de Prisciliano, son 91 versos. El trata de rebater, creo que o consigue con todas as teses acusadoras de Itacio, que o acusara con 60 e tantos versos, e nos outros discursos que hai no acto cuarto e quinto, cando ele está xa no cárcere, ou
Cando el vai cara ao patíbulo, o que se nos presente é Prisciliano, o seu tipo como home religioso, que en última instancia tamén era un tipo religioso, por lo tanto místico. Eu, cando escribín Prisciliano en Treveris, aspirei a que os discursos meus, pois que fosen na poesía non fosen inferiores ao que foron na historia. Quen sabe se non o conseguí? Sábese, por exemplo, que a defensa de Platón, que lle atribuye a defensa de Sócrates, que lle atribuye Platón, pois foi mellor en Platón que en Sófocles, e incluso que en Sócrates, e incluso se sabe que Cicerón era moito mellor cando transcribía as súas defensas a posteriori que cando ele estaba defendendo os propios acusados. Por iso un Bilón lle dixo naquela época: Cicerón, se me houveses defendido a min como tú dis que me defendiches aí nese discurso que acabas de publicar, pois el non houbera sido condenado. A obra segue de preto a historia, excepto en dúas ocasións. Eu fago que a súa discípula Urbica, que na historia foi lapidada pola turba en Bordeos, e quixes a lapidada en Treveris para concentrar a acción. É porque me interesaba que a noticia que lle dan a Prisciliano, que lle dá Eucrocia na prisión, de que acaba de ser lapidada unha das súas discípulas máis próximas, pois que servise para redundar no tormento moral e tamén físico de Prisciliano. O outro cambio é que na obra só van ao cadafalso Prisciliano e Eucrocia. Eu entendín que máis condenados a morte, a pesar de que os houbo históricamente, atenuarían a importancia dramática da morte de Prisciliano, e ademais eu creo que a poesía seriamente feita non debe enviar a ningún personaxe a morte sen antes deixalo desenvolverse con a súa propia liberdade e o seu propio carácter en escenario. Iso sí, vin que Prisciliano debía ir acompañado dunha muller de Eucrocia que foi a principal benefactora. A ironía tráxica está esparexida por toda a obra. O primeiro exemplo é que Prisciliano recorre cos seus a magno máximo, segundo as súas palabras, como unha pomba ferida que busca o amparo das aquilinas plumas imperiais. Esas aquilinas plumas imperiais son as plumas dunha águia, e como tal águia acabaría matando a esa pomba. Outro exemplo de ironía é que nunha escena a súa discípula Prócula confésalle que ama un home sen chegar a dicirlle a Prisciliano que ese home é el mesmo. Entón Prisciliano respóndelle que iso non é un problema, pois o amor é bo, o matrimonio existe, el mesmo pode casala, porque todos os homes que hai na súa congregación poden acceder ao matrimonio, só a el o obriga o celibato. A ironía tráxica máis significativa é que Prisciliano, tendo sido acusado impropiamente de maniqueo ou de influencias gnósticas, chega na súa desesperación en prisión, unha desesperación que non é final, senón que é transitoria, o que máis ben hai é unha desilusión, chega a ver o mundo como unha dualidade fundamental. Percibe por unha parte os elixidos, ou aqueles escollidos que siguen a Cristo, e por outra parte todos os seus inimigos. Entonces el fala nas súas miñas palabras, describe o universo, percibe unha ruptura pedestal no mundo que se eleva pola columna vertebral do ser, polo tanto percibe unha escisión metafísica. Esta mesma visión parecen ter doutro xeito os seus mesmos discípulos cando no seguinte canto coral expresan a súa nostalgia do primitivo estado do universo, cando era unha esfera transparente que tiña só anverso pero que non tiña reverso, que era como unha especie de aurora sen ocaso, e despois sinten que este universo se fragmentase, se fracturase, como pode ser unha flor dos seus pétalos que están xirando alrededor dun centro, pero ao fin e ao cabo esa flor tamén ten algo de múltiple. Entón hai aí un canto que sería bo escoitar. Eu podo escoitalo coa miña audición interna. Aí está acompañado de cristal e case está feito para un coro a 4 voces, pero case a capela. Chamanlle ese universo rosa eterna, dinle rosa eterna que che fixo ser caída e mortal rosa polas eras, e ser dual e crucifixo, se unha esfera e armoniosa toda eras. O que hai aí é unha, digamos, unha nostalgia do un en que todo o universo, isto podémolo enlazar despois coa cosmovisión de Empédocles, todo o universo ao principio era un reino do amor que estaba, digamos, concretado nunha esfera brillante.
A desesperación de Prisciliano reflíctese un pouco máis tarde, sempre amplificada pola música, no mesmo canto coral, din os discípulos: deplorable madrugada en que os seres fomos nados ao conflito entre o todo e máis o nada, entre os ceros despoxados e o infinito. Fraccións favorecendo fundacións coercitivas, moura sorte a de ter que ser non sendo e saciar as ansias vivas ou na morte. Pero a desesperación de Prisciliano só se expresa inmediatamente despois do tormento. Na prisión chámase a si mesmo iluso e acúsase de causar a súa desgraza e a dos seus seguidores. Desde aquí até o seu paso cara ao patíbulo ao final da obra, o que se expresa é o seu desengano. Cando Prócula lle di que levará as ensinanzas del ao seo das congregacións e que ela se entregará a vida cenobítica, Prisciliano respóndelle: coitada, eu te bendigo, sei coa túa nai, abóndame que as dúas imploredes que, cando a miña alma desencarne tras este inferno, non atope outro. Cando pouco despois Eucrocia, tamén condenada e pasando cara o cadafalso con el, lle di a súa vez que os dous continuarán conversando alá, no alén, el respóndelle: alá debía haber quen te premiase. Pero eu, para terminar, direi que cando se despide de todos os seus seguidores ante o cadáver da Urbica lapidada, as súas palabras expresan unha elevada serenidade, ou al menos eso procurei, unha conciencia abarcadora do seu destino e un sentimento de gratitude e de fraternidade. Amigos que comigo compartistes un mesmo sol e un mesmo amor a Deus, a todos os que o meu final aflixe e aquí viñestes despedirme, adeus. Hai moitos seres, pero a dor é única. O mundo, circunvolución violenta de multitude de groseiros destros, xenios perdidos, tolos cobizosos e homes honestos máis descoordinados, dispón que a terra se abra ante os meus pés e eu, que sou mundo sabios incapaces, baixo a medir o núcleo da miseria. Dentro de pouco xa non serei máis que unha lembranza aí nas vosas almas, que o voso afecto non me magnifique, non fun máis do que fun, o meu valor non debe superar o das ideas comuns a vos e a min, e o do traballo común a vos e a min, e o das ideas que ben ou mal, o do traballo que ben ou mal fixemos todos xuntos. Se ainda me é lícito desexar algo, desexo vos moderación na dor e máis sagacidade nas miradas que pranto. Para algo sobrevívase. A vos incumbe agora penetrar o íntimo sentido dos sucesos e obrar en consecuencia. Adeus, irmãos, prosigo o meu camiño sen retorno. E ti, defunta virxe destrozada, destragada, non te coibas por un fin tan bárbaro. Emite o teu espírito xentil de diante dos meus pasos, e na terra, apazugada pola túa dozura, descanse a miña viaxe á eternidade. E eu agora deixo descansar a vostedes.